Pois Vicente Risco está considerado como o gran teórico do nacionalismo galego, pero o nacionalismo de Risco non é o meu nacionalismo. Para min, o Risco que formou, o que xa axudou a formar o país, non é o pensador, senón o narrador, o gran renovador da narrativa galega, o autor do Porco de Pé. Entón, ese é o Risco que sabe combinar unha finísima retranca cunha feroz e moi acertada crítica social. O Risco que nos explica que a alta burguesía compra o ABC porque é de bo ton facelo e ademais ten moitas páxinas e fai gran servicio nunha casa onde se come ben.